vexade estas imaxes. Son imaxes, pois, de candorcas. Imos velas. Elas aparecen nas nosas costas e, ás veces, as embarcacións, pois, sofren danos. É unha imaxe que se repite cada vez máis. O tema, a cuestión é, son normais estes comportamentos? Temos un novo perigo no mar? Bueno, pois como sempre, aquí en Tarde Piaches estamos rodeados dos expertos para que, bueno, pois amosen a realidade desta situación que estamos vivir nas nosas costas e, por certo, tamén nas costas do Mediterráneo, en concreto na costa de Cádiz, en Barbate, porque tamén aí as candorcas están a facer. Así que, Alfredo López, xa que estás aquí connosco unha vez máis aquí no Tarde Piaches, biólogo da Coordinadora para os Estudos Mamíferos Mariños de Galicia, déixame que fale agora con un compañeiro teu que está en Barbate, que ademais ten que coller un avión. Non sei se está agora escoitándome. Janek Andre? Te escucho, sí, te escucho perfectamente. Moi ben, vale, fenomenal. Sei que tes que coller agora pois un medio de locomoción, bueno, pois imos contigo rapidamente porque estes ataques que estamos a vivir nas nosas costas se semellan moitísimo o que estades tamén a vivir na costa do Atlántico Mediterráneo, non? Ese punto aí un pouco de inflexión. Que está a acontecer ali? Por que os mariñeiros e tamén, bueno, pois as persoas que teñen esas embarcacións de recreo teñen tanto medo agora a sacar os seus barcos? Que acontece? Pues mira, principalmente lo que está pasando es el tema de las interacciones de las orcas con los timones, específicamente con veleros o también con barcos motoras de pescadores o con nuestro propio barco también. Vemos que interactúan muchísimo con nosotros. Y claro, no es un ataque, porque siempre es lo que estamos intentando de explicar, no es un ataque de la orca a la embarcación, simplemente es una forma de curiosear, de estar ahí, y lo que pasa es que mucha gente lo interpreta como una cierta violencia de la orca, ¿no?, hacia la embarcación. Entonces eso es un tema bastante... Por descoñecemento, porque a xente non coñece a súa forma de comunicarse. Estás a decir que é máis unha interacción, máis que un ataque. Correctamente, porque al final un ataque sí que implica un ataque, un ataque implica una forma de agresión, ¿no? Entonces la orca no va con intención a romper el barco y para que el barco se hunda, ¿no? Eso no es la intención de la orca. Al final la orca no está ahí de la misión, ¿no?, de hundir barcos, simplemente está interesado en las embarcaciones, en los timones, y como consecuencia a veces se rompe el timón. Y como última consecuencia, lo que pueda pasar también es que un velero se puede hundir. Pero es la consecuencia de que entre realmente agua en el casco. Ti és o fundador dunha, bueno, pois dunha asociación que é We Whale, que é, bueno, nosotros ballenas, non, as baleas. Imagino que doeche moito ver noticias como a que estamos ás veces vendo, de que moitos non sabemos quen, a min gustaríame que me dixera se son furtivos, se son mariñeiros, atacan as candorcas, ata o punto de que hai nada, saiu nun xornal, bueno, pois estamos vendo a imaxe, dunha aleta, dunha precisamente candorca maior, porque estamos a falar dunha aboa, non? A aboa Toñi, que, bueno, pois non sei o que é, pero que son, disparos? ¿Perdigones? Esos son, tristemente, sí, esos son perdigones, los que estamos viendo aquí, y la hemos encontrado el martes en la mañana, y claro, es bastante frustrante y chocante, ¿no?, ver algo así en la matriarca, en la orca mayor que tenemos en este grupo de la orca ibérica. Entonces, es una nueva dimensión de violencia, claro, de gente hacia la orca que estamos viviendo aquí. E como lles pode afectar eses disparos? Estás a falar dunha, pois, a matriarca, non? Por así decirlo, dunha manada. Como lles pode afectar? Pues mira, principalmente lo que pasa es que, claro, eso se puede infectar, ¿no? Y incluso llegar a una sepsis que luego el animal muere. ¿Y qué pasa? Como ella tiene alrededor de 60 años, tiene un hijo adoptivo, y como sabemos bien, las orcas, ahí ves al lado el hijo adoptivo de ella, se llama Pingu. Entonces ahí al final lo que pasa es que los machos necesitan realmente
hembras al lado suyo para sobrevivir. Y claro, eso puede también afectar a su hijo adoptivo si ella, por ejemplo, no sobrevivía A ese ataque, a esos disparos. ese ataque, sí. Bueno, sí. Yannick, non te robamos máis tempo, grazas de verdade por participar nesta conversa. Agora vou co teu colega, con Alfredo, porque pois contarános e adiantarános ademais máis cousas sobre este tema para entender un pouco como se desenvolve unha candorca no océano e que as persoas esteamos máis tranquilas. Grazas, de verdade, moitas grazas. E oxalá que non se produzan estas situacións máis, de verdade. Sí, esperemos que sí. Creo que es una alerta, ¿no? Para nosotros de que no debe pasar eso. No. Porque es su hogar ahí y nosotros debemos siempre respetar donde navegamos, pasa lo que pase. Graciñas, Yannick, graciñas. Gracias. Okay. Alfredo, por que falamos, como di Yannick, de interaccións e non de ataques? Por que estamos a falar? Para que a xente entenda, porque eu podo interpretar ese medo, non? Cando subes nun barco e ves un animal con esa maxestuosidade, pois dando golpes á túa embarcación. Podo entender ata aí o medo, pero quizá por descoñecemento do comportamento do animal. Sí, a ver, normalmente os navegantes descoñecen as candorcas porque por aquí pasan moi pouco, pasan unha ou dúas veces ao ano, pero raramente as vemos, por tanto que os navegantes desta zona da costa pois non as coñecen, non as encontran, non as ven, non? Un ataque, se vamos ao dicionario, pois vemos que é unha acción con intención de matar, ferir, provocar danos, non? No caso das candorcas non manteñen unha actitude agresiva, as candorcas alimentanse de atún, por tanto que cando vemos un vídeo das candorcas comendo focas, comendo Non, baleas... é que quería precisamente ir aí, porque claro, hai vídeos que circulan polas redes que están perfectamente... Mira, estamos vendo este vídeo. Elas coordínanse perfectamente. Sí, pero a actitude destos animais que se alimentan de mamíferos, digamos que sí mantén unha actitude violenta porque teñen que matar a un animal moi grande. Claro. Por tanto, que cando vemos a actitude que as candorcas manteñen cos barcos, bueno, pois vemos curiosidade, vemos que manipulan o barco, que pero non o moven... que estamos vendo nestas imaxes. Non é o que estamos vendo nesas. No, claro. Vale, Estas, claro. Son estas, aí diferentes. non vemos esa agresividade que podemos ver nas outras candorcas, porque digamos que as candorcas son pequenos subgrupos que teñen unha cultura propia, unha cultura en canto á alimentación, en canto ao comportamento, incluso en canto á linguaxe, en canto á forma de falar. Por tanto, que o que fan as candorcas ibéricas, en este caso, é achegarse aos barcos, tocalos, e un pouco responden á presenza do barco. Por eso nós o definimos como interacción. O barco vai navegando, de alguna maneira intervén na vida das candorcas, e as candorcas, en este caso, en algúns casos, non sempre, acheganse aos barcos e os tocan físicamente. Isto non é de sempre, non, Alfredo? Isto comeza máis ou menos dende na COVID, no ano 2020. Por qué? Bueno, a interacción das candorcas cos humanos é moi antigua. Dende hai máis de 3.000 anos. É dicir, que significa eso? Que os humanos, cando colocamos as almadrabas no mar, as almadrabas non pescan sin as candorcas. Entón, esa interacción xa era coñecida. Posteriormente, hai outras interaccións, por exemplo, a interacción das candorcas coa pesca de pedra perdida, que é un palangre que se bota ao fondo e vai atrapando atúns, e as candorcas alimentanse deses atúns que queden atrapados. Por tanto, que eso tamén é unha interacción. E despois hai outro tipo de interaccións que é o achegamento ás embarcacións, as embarcacións de observación de cetáceos, os veleiros. Bueno, pois xa levábamos anos coñecendo esos achegamentos, pero nunca había un contacto físico. Por tanto, que o que pensamos é que pasou algo, en concreto con un veleiro, unha situación aversiva posiblemente, onde as candorcas viviron un momento difícil e interpretan que un velero en velocidade é un risco para elas, o que intentan é deter a embarcación. E moitas veces, cando paran a embarcación, perden interés e marchan. Polo menos nun 60% das ocasións perden o interés e marchan, porque conseguiron o seu objetivo. Pero se non marchan, prodúcese unha interacción. Entón, hai que saber actuar ante esa interacción. David, como podemos actuar? No 60% hai un 40% no que non. E aí eu... ollo, No. Ollo, Sí. Pois eu vou falar un pouco, pois eso, como actuar no caso haber unha interacción coas candorcas. Porque sí que é certo que dende o ano 2020
aumentou esa interacción e aumentou a presenza das candorcas nas nosas costas. Entón, a Dirección Xeral da Mariña Mercante elaborou unha serie de recomendacións pois para que saibamos como actuar cando hai unha destas interaccións, sobre todo centrándonos no lapso de tempo que vai entre abril e outono, que é cando máis se poden dar. O primeiro consello que nos dan é o de evitar navegar na zona de risco delimitada e establecer rutas que a poder ser que estén próximas á costa. Non sei se aí Alfredo quere explicarnos o sentido desta recomendación. Sí, a ver, o mellor é non pasar por riba de onde elas están. Para eso, o Grupo de Traballo Orca Atlántica ten unha aplicación móvil que pode consultarse gratuitamente onde recollemos todos esos datos para que os navegantes poidan diseñar a súa navegación e non pasar onde polo menos elas estén actuando de forma máis intensiva. Claro. Outra recomendación que tamén dan é a de precisamente non parar a embarcación, navegar cara a augas menos profundas e despois outro consello que lle dá aos tripulantes é o de precisamente non asomarse ás bandas do barco, porque pode haber perigo de que poidan caer e demais. Pode ser que ese movimento, no caso de que elas interactúen, pois que os tire ao mar. Sí, aí esa recomendación non está nada clara, porque, claro, eu dixen que cando detes a embarcación un 60% das veces as candorcas deixan de actuar. Pero o goberno propón non deter a embarcación e non nos di nada, ningún porcentaxe de éxito desa situación. Por tanto, que é a la buena de Dios, non? O sea, que non o din en base en un baseamento científico. O din... A ver, a recomendación de deter a embarcación o pusemos en marcha no Grupo de Traballo Orca Atlántica no ano 2020-21 cos primeiros informes que tiñamos dos barcos que sufrían as interaccións e obtivemos ese dato. Esa recomendación foi aceptada polo goberno español, polo goberno portugués e polo goberno francés simultaneamente. Pero en xuño do ano 23 o goberno español cambiou a recomendación a non pares, acelera e ademais diríxete a cara a costa. Un barco navegando en Estaca de Bares, como lle podemos decir que se dirixa cara a costa? Entón vai pas pedras. É que... Vai pa Costa da Morte. E claro, como podemos escapar de velocidade dunha candorca con un barco que non dá máis de 8,8 nudos por un efecto físico, cando a candorca desenvolve 20, 25 ou 30 nudos sin despeinarse? Por tanto, que non é fácil fuxir dunha candorca en velocidade. Pode interpretar que é un xogo. Bueno, a ver, as candorcas, igual que o resto dos golfiños, se ven atraídos pola competitividade en velocidade. Claro. É dicir, cando vamos navegando, levamos os golfiños na proa. Si detemos o barco, os golfiños din, ai, que aburrido, xa non corre, e paran. Claro. Entón, as candorcas son golfiños grandes, por tanto que entendemos que teñen a mesma motivación. Por eso que o que intentamos é reducir as motivacións, reducir a velocidade para que non teñan esa motivación de persecución. Pero claro, elas teñen outros intereses máis, que deter o barco, tocar o barco, en fin, outro tipo de cousas que os golfiños non fan. Claro. A parte con ese tamaño tamén influe. Outra medida que tamén, outra recomendación é a de prohibido empregar medidas disuasorias que poidan ocasionarlle dano, como víamos antes, nas aletas ou incluso provocarlle a morte do animal. E tamén, na medida do posible, sacar fotos ou vídeos para precisamente mellorar ese rexistro que hai da poboación das candorcas. É que é tremendo o que vimos, esa aleta con esas perforacións por disparos. Iso, a ver, son intelixentes. Poden interpretarlo de moitos xeitos, non sei. Os animais, ao longo da historia, evolucionan a base de experiencia propia. Ti como interpretas que un animal tan intelixente como unha candorca admita para seu eses disparos? É dicir, a reacción cal vai ser? A ver, non sabemos. En todo caso, eu sempre lle digo aos navegantes que fagan o que fagan as candorcas en este momento, non están enfadadas. Por tanto, que non as enfademos. E, dende logo, o disparo sobre a avoa Toñi é un motivo de preocupación. Mira, é que é tremendo, porque esta candorca é a matriarca de todas elas, é a depositaria da enciclopedia délfica de toda a información cultural das candorcas ibéricas. Por tanto, que é un elemento fundamental. E que se vai facer? Vais intentar aproximarse a ela para curar? No, é posible? Eso non é Porque isto hai que dormilo, non? É imposible. É imposible dormir a un cetáceo porque a respiración é voluntaria, por tanto, se esquecería de respirar. Eso é imposible. O que se está intentando é intentar investigar a ver de onde proceden eses disparos e a ver se se localiza quen os causou, pero é complicado. E xa para rematar, as últimas dúas recomendacións é a de que quen aviste candorcas ten que notificalo ao Centro de Coordinación de Salvamento Marítimo mediante o canle 16 do VHF e tamén
aportar datos sobre a embarcación e sobre o encontro. Hai un correo que é orcas@sasemar.es onde se pode facilitar eses datos sobre a embarcación e o encontro que se tivo coas candorcas. Estas son as recomendacións. Bueno, pois gracias, David. Nada, efectivamente, son encontros, son interaccións, pero, bueno, pois aos tripulantes, evidentemente, que teñen eses barcos, pois imagínate a gracia. Por certo, que hai uns días, pois unhos tripulantes franceses, pois tiveron precisamente un destes encontros coas candorcas e a súa embarcación, pois quedou totalmente danada. Tiveron que facer escala en Sada. E bueno, pois aí a nosa compañeira Andrea López achegouse ata eles para coñecer de primeira man pois este caso, non? Dende 2020 veñense reportando varios ataques de candorcas a embarcacións nas costas galegas. Hoxe imos coñecer de primeira man como son estas interaccións cun grupo de franceses que levan varados máis de 2 semanas aquí, no porto de Sada. Y ya al principio había un otro velero que atacaron la Zorca antes del nuestro. Intentemos irnos de esta zona donde estaba la ataque del otro velero, pero no funcionó porque vinieron las orcas media hora después. Aquí al lado, como 50 centímetros del barco, se podía tocar la aleta si queríamos. Solían ser máis puntuais no tempo, pero deste mes atrás sí está vendo máis, sobre todo que se veron pola zona da torre, etc. Toda esa xente estaba máis reacia a salir a navegar por isto. Tocaban mucho abajo del barco las orcas, empujando, así que se movía, se giraba el barco. Estaba muy impresionante. Se rompió el timón y también la vara, así que no se podía más maniobrar mucho el velero. Hai que tener en conta que os timóns están diseñados para soportar unos esfuerzos, unhas fatigas. Nunca un impacto dunha orca, entonces nunca o van a soportar. Siempre 2 personas afuera intentando proteger la vara como se puede y maniobrar el barco, y 2 adentro con la radio sobre todo. Eso duró 1 hora. Venían, se iban, venían de nuevo. Este comportamiento de ataque sobre los veleros empezó hace 5 años más o menos, y quizás porque una de las orcas ha tenido daño con un velero. Quizás, no sabemos. Y desde ahora empiezo a jugar con los timón y a romperlos. Y la cosa es que ella lo enseñó a los otros. Eso es el problema. Es que ahora casi todas las orcas saben jugar con el timón. Eso está peligroso. Ya tenemos el presupuesto. Es un poquito más de 9.000 euros el todo. Sempre vai ser unha reparación costosa porque está dañando unha zona bastante delicada do barco, que é complexa a hora de fabricalo e máis de reparalo. Bueno, ahora ya hace más o menos 20 días y esperemos irnos este fin de semana, y si no al principio de la semana próxima.